Galicia contará con catro novas embarcacións para o servizo de gardacostas nos próximos dous anos. Todas as unidades serán atas para tarefas de inspección e vigilancia pesqueira, control e apoio á frota, colaboración en operacións de busca e salvamento marítimo e participación en actividades de loita contra a contaminación mariña. O Servizo de Gardacostas de Galicia contará nos próximos dous anos con catro novas embarcacións atas para tarefas de inspección e vigilancia pesqueira, control e apoio á frota, colaboración en operacións de busca e salvamento marítimo e participación en actividades de loita contra a contaminación no marco do Plan da Xunta para renovar parcialmente a frota deste organismo. Así o anunciou a Conselleira do Mar, Rosa Quintana, Nunha visita ao estaleiro Rothman Polyships que está a construir as primeiras dúas embarcacións tras resultar a su en suño do primeiro contrato para a modernización da frota de gardacostas. Cando entren en servizo retiraránse da actividade de outras unidades máis obsoletas, segundo destacou a conselleira, que permitirá mellorar a loita contra o furtivismo, optimizar operacións de rescate e salvamento e avanzar na loita contra a contaminación mariña. Quintana explicou durante a visita a este astaleiro de Moaña que o Executivo Galego solicitou o segundo contrato para a subministración de outras dúas patrulleiras. Unha medida que conta cun orzamento de 2 millóns de euros está cofinanciado polo Fondo Europeo Marítimo e de Pesca. Esta contía súmase aos máis de 1,7 millóns do contrato xudicado en suño. O anuncio da segunda licitación se foi publicado no Diario Oficial da Unión Europea, polo que as empresas interesadas poden presentar ofertas ato 20 de xaneiro. A conselleira destacou a aposta da Xunta pola renovación parcial da frota do servizo de Gardacostas, quedando de manifesto nos orzamentos de 2019 con 4 millóns de euros destinados á compra e modernización de embarcacións.